Nós sempre dixemos que estábamos en disposición de falar dos orzamentos e mesmo de apoiar os orzamentos sempre que sexan bons para Galiza. Mais para iso o Goberno, PSOE e Podemos, teñen que mudar o trato discriminatorio que están dando ao noso país na partida de investimentos, unha partida que, como é coñecido, cae máis de 11% nun contexto en que os investimentos globalmente soben máis de 68%, en que a maioría das comunidades autónomas soben mesmo por riba do 50%, e no caso de Galiza perderíamos aínda 104 millóns de euros en relación cos últimos orzamentos aprobados, os de 2018 do Partido Popular e de Montoro, o que non se xustifica de ninguna maneira. Para iso, o Goberno ten que admitir emendas do BNG que fagan que a partida de investimentos suba e sobrepase os 1.000 millóns de euros, e tamén emendas que están pensadas para reforzar as políticas sociais. Se iso é así, lóxicamente apoiarémoslos, mas do caso contrario, de ninguna maneira, porque non estamos para colaborar cuns orzamentos que prexudiquen a Galiza e, por tanto, votaríamos en contra. De todas formas, eu quero reafirmar que o BNG quer ser útil a este país e que o noso obxectivo é mellorar estes orzamentos, porque iso é o que vai beneficiar a todos os galegos e galegas.